Este home que fai cabriolas non é outro que Santi López, trasplantado de corazón fai xa 12 anos logo de sufrir un brutal accidente de moto. O tema está en que eu estaba morto. Eu era unha persona que tiña unhas horas de vida. E agora fai 12 anos que estou trasplantado. Puiden conocer as miñas fillas, elas puiden conocer a min, que o mellor tamén é importante. Puiden retomar unha vida que tiña perdida. Os seus proxectos e ilusións parecían cambiar, pero Santi decidiu, logo dun tempo adaptándose á nova situación, non deixarse levar. O máximo que cambia é a maneira de ver as cousas, de apreciar a vida e volverte a plantear que tes que volver a empezar de novo. No seu caso, cunha familia recén estreada. E tes moito medo porque descoñeces o que é un trasplante. Naide che contanche moitas cousas, pero naide che conta realmente o que pasa día a día, o que pasa o primeiro mes, o que pasa del día 3 meses, o que pasa del día 6. Tes que ir pouco a pouco descubrindo tú. Santi centrou a súa vida a partir do trasplante no deporte. Nun principio, camiñar despacio, e pouco a pouco comezou coa bici. En 3 meses, despois do trasplante, eu xa lía subido todos os montes que era alrededor de Viveiro, e a partir de aí, pois, eu empecé a adaptar. As motos viñaron máis tarde, porque eu o primeiro ano botei renegando delas, non quería saber nada de motos, porque entendía que foran as que me fixeron chegar a esa situación. Ata que un amigo deixoulle unha por casualidade e notou que necesitaba montar de novo en moto. Notei que cando estaba na moto era o único momento que eu realmente me olvidaba que estaba trasplantado. Eu víame pois, como se non houbera pasado nada e non pensaba neso. Eu pensaba pois, en disfrutar e pasalo ben por aí. E desde ese momento, todos estes anos, pois, pasou eso. Eu cando estou nunha moto, pois, realmente cando noto que non estou pensando neso, senón sempre estiven algo á cabeza. A partir de aí, o Campeonato Galego de Enduro, a carreira de enduro extremo en Lagares, Portugal. A cuestión é sentirse vivo. Despois do trasplante, volva a haber vida. Non só que haxa unha vida, dice que pode haber unha vida tan boa como a de antes. Santi e o seu entorno teñen moi presente a necesidade da doazón de órganos. Grazas a unha persoa que doou o seu corazón, agora mira ao futuro con optimismo e ilusión.